María Jesús Lorenzo Modia es catedrática de Filología Inglesa en la Universidad de La Coruña y es decana de la Facultad de Filología. Sus intereses como investigadora se centran en la literatura y la lengua inglesa de las épocas modernas y contemporáneas. Ha trabajado en distintas ediciones de trabajo, como Mary Wollstonecraft, Indicación de Derechos de la Mujer, y literatura femenina inglesa del siglo XVIII. Cabe mencionar sus intereses de investigadora orientada en los vínculos de Galicia con el mundo de habla inglesa, en particular con Australia. En esta línea ha coeditado un volumen monográfico bilingüe, galego-inglés, en la revista Antípodas en Sydney, junto con el profesor Roy Bolland, titulado Australia and Galicia, Defeating the Tyranny of Distance. Moitas gracias. Eu tamén teño que expresar, evidentemente, a miña gratitude ao Consello da Cultura Galega, ao seu presidente, aos profesores Maice e Francisco Díaz Fierros por terme invitado a participar neste simposio. A miña intervención vai tratar de presentar os traballos realizados na Universidade da Coruña en torno ao estudio da cultura e da literatura australianas que nos levaron no ano 2007 a organizar un encontro sobre Australia e Galicia que se publicou como volume monográfico, como se dixo, non, da revista Antípodas. Entón, probablemente, tratáronse algúns temas que hoxe nos traen de novo a Santiago para avanzar nesta reflexión. Entón, eu o que presentarei aquí serán traballos realizados polos meus colegas María Jesús Cabarcos, polo profesor José Miguel Alonso Giraldez e por min mesma. Ben, eu quería empezar polo que se considera ao principio. Xa se sabe que houbo navegantes, que houbo mariñeiros galegos que iban con Magallanes, con Elcano, na era dos descubrimentos, etc. Por exemplo, no ano 1526 e 27 saiu do Porto da Coruña a carabela San Lesmes, e hai tamén con destino a aquelas terras, con destino ás Molucas, o que se chamaba antes as Molucas, e existen informacións de que hai comercio desde o Porto da Coruña coas Illas Molucas e, de feito, incluso hai unha casa de contratación de especiería que se denominaba daquela na Coruña a Casa do Maluco, no ano 1522, e hai traballos do profesor Migués da Universidade de Santiago de Compostela sobre estas cuestións. Pero non é hasta un pouco máis adiante, no ano 1606, no que chegaron diferentes navegantes, por exemplo, Pedro Fernández de Quirós, Luís Báez de Torres, que, como saben, poden aparecer con diferentes grafías, e que foron determinantes nos descubrimentos das terras que hoxe conocemos como Australia. Quirós, del dice que é portugués, non é claro se é portugués de nacimento ou de apelido, pero evidentemente, como sabemos, estaba ao servicio do rei Felipe II, que era rei de Castela, rei de Aragón, de Milán, etc., pero tamén rei de Portugal entre 1580, foi rei de Portugal en 1598, e despois, evidentemente, seguiu o servizo da coroa española co sucesor Felipe III. Tamén houbo, nos séculos, claro, XVI e XVII, viaxeiras a Oceanía, as mulleres acompañaban a moitos dos membros da tripulación, especialmente os capitáns, etc., Entre eles destacan Isabel Barreto, que é unha muller pontevedresa, de Pontevedra, a esposa do navegante Álvaro Mendaña de Neira. En diferentes expedicións, estiveron os dous indo para lá. Álvaro Mendaña, como se sabe, foi descubridor das Illas Solomon, das Illas Marquesas, etc. Entón, ela foi a primeira muller que estivo ao mando de un buque porque produce o pasamento do seu home, falece o seu home, chegou a Manila con Quirós
eu do que vou tratar non é dos descubrimentos en sí, sino dos ecos destas persoas na literatura, en diferentes libros, en diferentes textos. Por exemplo, acaba de sair este ano, moi recentemente, un libro que se titula Jaque al peón, de Francisco Núñez Roldán, que é premio de novela Ciudad de Badajoz, que é un libro que trata tan esencialmente sobre esta cuestión porque tratan da unión entre España e Portugal. Entón, neste libro trátase da correspondencia que se produce entre o mosteiro do Escorial, onde estaba o rei Felipe II, e a Rúa do Comercio en Lisboa, onde hai un personaxe denominado Cristóbal de Moura que foi o artífice da unión destes dous reinos neste momento. Entón, neste texto, podese ver, fala destes navegantes, claro está, tamén se pode ver, sobre todo, das identidades transnacionais, que neste momento eran bastante importante, que as persoas non eran únicamente dun sitio, é dicir, igual que Felipe II non era rei de España, era rei de Milán, rei de Aragón, rei de diferentes sitios, non? Ben, entón, bueno, temos toda esta brevísima viaxe pola historia de hai casi 500 anos, que temos relación con esa terra nullius ou terra incógnita que se mencionou aquí, e precisamente eu creo que este descubrimento de Australia ou este chegar a estas terras por parte de europeos anteriores a Cook é bastante descoñecida. De feito, un historiador, McIntyre, no seu libro The Secret Discovery of Australia, fala precisamente de eso, de que Australia descubriuse, pero que de alguna maneira ou foi secreto ou foi feito secreto despois no reescribir da historia. Evidentemente, todos estes navegantes escribían, enviaban relacións de sucesos, o que se conoce técnicamente como relacións de sucesos, e mandaban crónicas aos monarcas, etc. Claro, sucede que isto pasa en 1606, algunhas destas viaxes, e non é hasta 1770 que Cook chega a Botany Bay, incluso, aí chega a outra zona, en Botany Bay en 1788. Ben, tamén sabemos que un dos viaxeiros máis ilustres foi salvado posteriormente, que chega a Perth en 1846, que funda unha comunidade, como todo o mundo sabe aquí, que tal, probablemente el, no período que el chega, como xa se mencionou, os colonos trataban os aborixes creando unha sorte de escravitude, el ten unha visión diferente para basear os principios do que el funda nunha comunidade, para que os aborixes poidesen ter unha formación, con esa idea decimonónica, non? Que había, que pode estar relacionada co que menciona Mario Vargas Llosa na súa novela El paraíso en la otra esquina, é dicir, tratando de poñer unha especie de paraíso na Terra, ou polo menos a mellorar as condicións nas que puideran vivir os aborixes. Bueno, sabemos que todas estas relacións de viaxeiros con Australia viviron moitos altos e baixos. Actualmente, a finais do século XX, houbo, como se sabe, centros, había comunidades galegas e centros de estudios galegos incluso en diferentes universidades como Queensland, La Trobe, Sydney, Melbourne, dicir que sí que había un certo interés polo tema galego dentro do mundo australiano. Eu o que me propoño comentar é que, efectivamente, a idea dos galegos permanece viva en certos ambientes no imaginario colectivo australiano, non só probablemente polo recordo dos navegantes, polo topónimo do Estreito de Torres, que, bueno, pues recorda a este navegante, non? Entre Papúa Nova Guinea, polo traballo de Salvado, florecente todavía na comunidade de Frades Vieitos de Nova Nursia, senón tamén pola importancia de algúns elementos galegos que encontramos na literatura australiana. Como se sabe, boa parte da literatura australiana céntrase na exploración
dunha nova realidade por parte de personaxes que proveñen de alén do mar, de outros sitios, particularmente europeos, que chegan a un país que, bueno, teñen que explorar, teñen que facer ali unha nova vida. Isto pasa, por exemplo, con Peter Carey, que ten algunhas novelas sobre exploracións de irlandeses ou de británicos, etc., non? E pasa tamén, bueno, podemos encontrar en autores máis como Mary Bale ou Sally Morgan, que tamén teñen estas cuestións. Incluso hai algún autor británico, Robert Graves, que tamén ten tratado sobre algunha destas cuestións, e mencionarei brevemente. E tamén tratarei de mencionar alternativamente autores galegos que utilizan o tema australiano nos seus textos, é dicir, que escriben en inglés, publican en Australia, publican en Estados Unidos, pero que tratan sobre a cultura galega porque proveñen da emigración. Ben, entón, un dos primeiros casos que vou comentar, porque é coñecido en Australia, é, aquí probablemente verán pouco, pero eu transcribino noutra diapositiva que vou a poñer inmediatamente, é o caso de Pedro Fernández de Quirós, porque hai un manuscrito de Diego de Prado Tobar, probablemente escrito entre 1615 e 1616, e aparece aquí, que non terán ocasión de ver, pero eu copiei aquí o título do manuscrito, que é Relación sumaria del descubrimiento que empezó Pedro Fernández de Quirós, portugués, en la Mar del Sur, en las partes australes, hasta la isla de Irinei, por él dicha la grande Astrialia del Espíritu Santo, y la acabó el capitán don Diego de Prado, que al presente es monje de nuestro padre San Basilio Magno de Madrid, con asistencia del capitán Luis Báez de Torres, con la nao San Federico en el año 1607 hasta la ciudad de Manila, volvían a 22 de mayo de dicho año a honra y gloria del omnipotente Dios. Amén. And then you have there the translation in English, more or less, of the title of that manuscript. Entonces, sabemos que es importante este manuscrito porque menciona, aunque con diferentes grafías, menciona una de las primeras veces que aparece la Austrialia del Espíritu Santo, o la grande Austrialia del Espíritu Santo, evidentemente para honrar a Casa de Habsburgo, que en España se conocía como Casa de Austria. Entón, por eso hai esa duplicidade de tal. Ben, Quirós imaginou e proclamou ter chegado ao que el denominou a Gran Terra do Sur. No imaginario dos habitantes das terras coas que el soñou, e Quirós é recordado por artistas australianos contemporáneos. Eu creo que un dos primeiros casos, e creo que é o que está aquí, un dos primeiros casos é por James Macaulay, que publica un poema épico no ano 64, 1964, publica un poema épico titulado Captain Quirós, un longo poema. Entonces, este texto que homenaxea a este navegante, os soños de héroe, ou máis ben antihéroe, australiano frustrado, porque realmente non foi quen de realizar a terceira viaxe, por tanto, non puido poñer pé na illa continente, o mellor viuna, pero non pensou que era o continente, pensou que era outra illa, etc. Ben, despois, uns anos máis adiante, Peter Sculthorpe, que é un compositor, un coñecido compositor musical en Australia, dá a coñecer unha composición que se titula Visions of Captain Quirós for Guitar and Orchestra, é dicir, que fai unha composición musical. Ben, este compositor recoñece a súa fascinación pola épica vencellada a Quirós, e el di expresamente que chegou a Quirós a través da obra de James Macaulay, do poema épico anterior. Ben, por tanto, a figura de Quirós está no imaginario dos australianos e sigue a medrar porque no ano 92
para celebrar o 50 aniversario da cadea de televisión ABC de Australia, encárgase a produción dunha ópera televisiva titulada Quirós, que é o segundo título que está aí. Entón, Peter Sculthorpe fai a música e Brian Bell é o libretista. Entón, fan unha ópera para a televisión, etc. Ben, entón, como representan a Quirós nesta ópera, nesta obra? Non? É representado, por unha parte, como un idealista visionario que vai en busca dun soño, mesmo de maneira terca, á vista dos moitos fracasos, obstáculos e problemas cos que se atopa. Pero, en realidade, hai historiadores, McIntyre, por exemplo, fala de Quirós como o primeiro patriota de Australia e como o primeiro profeta. É dicir, que en realidade el non ve a Australia, senón que profetiza a existencia de Australia. Entón, hai como unha visión idealista por parte de Quirós do continente, ten esa idea, un continente que está por descubrir, e aparece nos textos deste libreto. Fala, por unha parte, da forza, da idea que teñen, pero máis adiante, se xa foron vendo isto, xa non me vou deter en lelo, porque eso creo que o poden ver, e ao mellor non temos moito tempo, non sei como vamos de tempo. Entón, máis adiante, el fala do albisca o fracaso, dase conta das frustracións, das frustradas viaxes, e analiza os efectos perversos que acarrearía a colonización e contrasta coa súa visión idealista dos viaxes que emprenden os europeos cara a Australia. É dicir, claro, eu non teño claro que esta fora a visión de Quirós, pero sí é a visión de Quirós posta nos beizos de Quirós polos australianos contemporáneos que de alguna maneira están reconsiderando ou tamén pensan que Quirós podía saber exactamente o que el levaba detrás, é dicir, a carga cultural que sí que levaba detrás. Entón, a mí parece moi interesante que se puderan ver estes textos porque fala de we should have spread our decadence, our fever and destruction, the old world's dark corruption. É dicir, nesta idea que mencionaba, é dicir, que de alguna maneira Quirós é como emblema do que puido facer e non fixo e tamén das dúbidas, dos problemas que a colonización podería traer. Por tanto, non só se reflexiona sobre as viaxes de Quirós e os seus logros ou fracasos, senón que tamén aparece esta perspectiva poscolonial, de maneira que o punto de vista contemporáneo de revisión da historia de Australia presenta imaxes máis inclusivas, máis integradoras. E tamén é coñecido Sculthorpe por querer integrar os traballos de pintores australianos contemporáneos, como por exemplo Russell Drysdale, como fonte de inspiración para as súas composicións. E tamén nos incorporou na estética da ópera. E, polo tanto, pois, hai que ter en conta que non só é a súa visión, a visión do poeta no que se inspira, pero tamén visións contemporáneas cunha nova concepción artística, plástica, estética, que poida tal. Ben, a obra de Quirós foi presentada na sala de concertos en Sydney o 27 de outubro de 2007, síguese programando, por exemplo, eu ainda vi programacións en Canberra no ano 2013, é dicir, que se sigue programando, pero o compositor voltou ao tema de Quirós e plantexou outro texto titulado The Great Southland, que era como lle chamaba Quirós, porque Australia é o nome que utilizan outros relatores, pero non necesariamente Quirós. Aí o que fixo foi convertir a ópera, que necesita realmente un teatro de ópera grande, convertila nun oratorio que permite que se faga en salas de concerto máis pequenas. E incluso este oratorio síguese representando e emitiuse pola ABC Classic FM Radio todavía no ano 2013. É dicir, que de alguna maneira temos, bueno, pois esas
esas composicións, esta idea de que sigue presente na intelectualidade esta concepción da identidade como pobo dos australianos, pero tamén esa concepción un pouco alonxada do eurocentrismo e relacionada en quenes viñeron e que o que nos fixemos despois de todo. É dicir, como pois esas negociacións culturais das que falaba Susan Valen, non? Recoñecendo a realidade, asumindo as propias contradicións históricas, as propias complexidades. Ben, despois, a viaxeira galega Isabel Barreto, que mencionamos antes, aparece tamén como personaxe de novelas. Aparece aquí nunha novela bastante reciente, do ano 2005, dun galego que é Pemón Bouzas, que se titula El informe de Manila, no que trata de, precisamente, esta muller que surcou os mares do sur a busca de roteiros, de descubrimentos para as especies, etc. Ben, hai xa uns 50 anos antes, ou hai máis de 50 anos, o crítico literario, poeta e novelista Robert Graves xa publicara The Islands of Unwisdom, e aí está mal porque en 1949 a primeira edición, 1949, the first edition of The Islands of Unwisdom. Okay? É dicir, Robert Graves, como sabemos, publicou obras tan famosas como Eu Claudio, etc. Non? Pero tamén ten unha obra que está aquí con moi mala visión, traducida ao castelán, Las Islas de la Imprudencia, e esa, 1984, é a data da traducción ao castelán. The Islands of Unwisdom trata precisamente sobre Quirós, como piloto principal da frota, trata sobre Álvaro de Mendaña, e aí eu creo que Robert Graves fala de todas estas personaxes tamén desde o século XX, claro, está falando dos futuros fracasos que iban ter os españois na conquista do Pacífico, que iban a perder o tren do Pacífico, por decirlo así, porque se iban a concentrar en América, e iban a perder ese tren. Entón, bueno, pues podemos recordar a través de esas historias, non? Eu puxen aquí algúns retratos que encontrei destes navegantes, non? De Álvaro de Mendaña, de Isabel Barreto, que aparece aquí, evidentemente houve algún congreso explicando a conquista de América e di que os conquistadores non foron sós, iban as mulleres, iban tamén, neste manuscrito, iban un grupo de frades franciscanos que normalmente acompañaban nos buques, etc., e había incluso algunhas criadas que procedían de outros países, bueno, americanos, asiáticos, etc. E despois tamén aquí Quirós, hai diferentes edicións que retratan precisamente a historia de los viajes austriales. Esta é unha edición que reproduce o pergamino, o texto que mencionamos antes. Ben, por tanto, estas publicacións importan. Eu xa falei antes de Peter Carey como un autor que fala tamén de viaxeiros europeos que chegan a Australia. Hai varias novelas, unha delas é, por exemplo, The True Story of the Kelly Gang, que é sobre irlandeses, unha familia de irlandeses que se asentan en Australia. Hai unha película moi bonita feita a partir deso. E tamén hai esta novela, Oscar and Lucinda, que para min tiña paralelismos coa idea de Salvado, porque Peter Carey o que fai é plantexar uns viaxeiros que chegan a Sydney no século XIX e que traen unha idea, hasta certo punto unha idea relixiosa,
de levar unha catedral ao medio do bush, é dicir, ao medio da nada. Pero claro, resulta que esa é a idea que trae el, pero ela, a personaxe femenino, quere establecer unha fábrica de cristal. Entón, fábrica de cuentas de cristal, de bolas de cristal, cristal soplado, etc. Bueno, en resumidas contas, fan unha catedral de cristal. E isto, supoño que debe ser a ilustración que representa a cúpula da catedral de cristal, fan unha catedral de cristal que teñen que levar polo río arriba, hacia o interior de Australia. Entón, eu estaba pensando en Salvado, co piano, tamén polo mundo, e ocorriuseme tamén, hai unha película moi bonita feita, que se teñen ocasión de ver, porque é unha novela moi interesante, moi complexa, e tamén estaba pensando, claro, que estos textos teñen que ver co realismo máxico, teñen que ver con Salman Rushdie, teñen que ver con García Márquez, teñen ese tipo de inspiración, non? Entón, é unha narración histórica cunha perspectiva actual, estas personaxes en concreto teñen esa conciencia de pecado original que levan, entón é moi interesante ver como da igual o que viaxen, porque o pecado vai con eles, os problemas van con eles, da igual o que leven con eles, non? Entón, é moi interesante, a min pareceme que está tamén relacionado con estes textos fílmicos, con outras películas como probablemente recordarán Aguirre, o The Herzog, Aguirre, The Wrath of God, a ira de Deus, é dicir, aquela película do Conquistador Aguirre ou aquela película Fitzcarraldo que tratan de levar un barco en América, isto está posto en América, levan un barco polo medio da selva e van cruzando a selva con aquel barco, é dicir, esa idea dos conquistadores de tratar de facer imposibles, de facer soños na terra, etc. Entón, isto témolo en todos estes conquistadores, en todos estes novelistas que teñen a idea de reflexar estas aventuras, e tamén aparece esta idea de Galicia ou algún eco de Galicia aparecen noutros novelistas como poden ser en Sally Morgan, My Place, A Terra donde eu son, poderíamos traducir, algo así, e Eucalyptus de Mary Bale. Na primeira novela, en Eucalyptus, aparece o nome Corunna, que é a forma inglesa da cidade da Coruña, é dicir, a maneira de tal. E para eles aí aparece Corunna como un lugar de lendas, un lugar misterioso, un lugar de lonxe, claro está, e aparece unha australiana que se enamora dun estranxeiro escuro, e atópanse diante dun espello. Claro, o espello xa sabemos que, despois de Freud, sabemos que o espello reflexa moitas cousas, incluso cousas que non sabemos que reflexa, non? Pero un espello milagroso que hai no Faro da Coruña. Históricamente, nós sabemos que o Faro da Coruña, bueno, dice que é o único faro romano que hai en funcionamento no mundo, que estivo sempre en funcionamento. Claro, este faro, para que amplificase a luz, tiña espellos. Estamos? Entón, de aí ven esa relación. A ver, entón, hai unha cita que di da novela que hai un lugar lonxe, alá, que é un delirio xeolóxico, unha cousa extraña. Entón, claro, que pasa na Coruña? Chove sempre, hai moi mal tempo, e despois ten o faro. Non hai nada máis interesante, non? É dicir, hai o faro feito de granito na idade oscura, e as familias da zona chámana a Torre de Caramelo, porque este granito, claro, vese medio marrón, caramel-like color, algo así, non parece? Entón, bueno, pois ten ese punto. Este relato sobre a Coruña é un relato especular, porque, claro, por unha parte hai unha historia que sucede
en Australia, nas antípodas, e hai outra historia que sucede na Coruña na mente de outros personaxes. Entón, hai como unha relación de espellos entre o que pasa nun lado e o que pasa no outro que se reflexa. Que pasa? Que sabemos que na reflexión, igual que nas cámaras fotográficas, a luz dá a volta, é dicir, non vemos exactamente o mesmo, vemos o contrario, ou nunca vemos o lado que é e o lado que non é. Entón, nesta novela hai un xogo, e aquí estou explicando algunhas cousas que explicou a miña colega María Jesús Cabarcos, hai un xogo que en Australia pasa o mesmo que na Coruña, pero ao revés. Estamos aí este xogo de espellos, non? Estes espellos están iluminados por este faro. Nesta ocasión é a muller da Coruña a que non atopa o seu amado para que, na imaxe inversa, Ellen poida ser feliz en Australia. É dicir, hai como dúas historias paralelas, pero opostas ao mesmo tempo, non? Ben, no caso de My Place, de Sally Morgan, aparece o topónimo Corunna como nome de lugar, aparece en varios textos nas novelas, un deles di Return to Corunna. Aparece como antropónimo ou family name, apelido familiar, en tres seccións que levan un título independente, denominadas Arthur Corunna's Story, a historia de Arturo Coruña, Gladys Corunna's Story e Daisy's Corunna's Story. É dicir, hai historias de diferentes personaxes que teñen o apelido Corunna. Isto provén probablemente de Corunna Downs, que está situado en Australia Occidental, porque un antepasado da protagonista da novela provén dun rancho que hai naquela zona. E di, Corunna Downs was named by my husband. There's a poem, Corunna. He was reading a book at the time, e isto non o puxen aquí, perdón. Bueno, non o puxen aí. There's a poem about Corunna. I think it was in Spain. My husband was reading about that with the natives, so he named the station after that. Right? That's the quotation from the book. I'm sorry, I forgot to put it. He was reading a book at the time with the natives, and in it was a poem about Corunna. I think it was in Spain, so he named the station after that. Right? Bueno, entón, este poema, por que hai este poema? Este poema é un poema escrito por un irlandés, Charles Wolfe, sobre a batalla del Viña, que en Inglaterra se coñece como The Battle of Corunna, aunque aquí a coñecemos como a batalla del Viña, na denominada Peninsular War para os ingleses, que en España se coñece como a Guerra da Independencia. Entón, que pasa? É dicir, están os franceses e os ingleses, entón, o xeneral ao mando das tropas inglesas, das tropas británicas, que era Sir John Moore, non quere enfrentarse directamente coas tropas francesas porque, bueno, pensan que pode incluso vir Napoleón en persona, entón non queren ter, consideran que son inferiores en número, os franceses entran por terra, son superiores en número, entón Moore ven fuxindo dos franceses por toda España, incluso por Portugal. Hai unha batalla en Portugal, a batalla de Vimeiro, etc. Ben, entón vai escapando, en principio pensan embarcar, que veñan a recollelos os ingleses, embarcar en Vigo, pero ao final cambian de táctica e tratan de embarcar pola Coruña e volver a Inglaterra. Que pasa? Que non logran embarcar sin ter unha batalla cos franceses. E a batalla prodúcese en El Viña, na Coruña, onde está situado o noso campus universitario neste momento. É dicir, é unha batalla prácticamente moi cerca do porto, pero prodúcese ali. Esta batalla, se algunha vez entran na Coruña, entrase pola autopista, entón, uns estaban do lado dereito da autopista, outros estaban do lado esquerdo da autopista, porque había dous montes, bueno, ali prodúcese tal, e morre Sir John Moore, logra que as tropas embarquen, recóllenas no porto, pero el morre.
é dicir, é ferido, dice, diante da iglesia del Viña, máis ou menos, levan a unha casa no Cantón, que ainda hai unha placa no Cantón con esa casa, e despois morre en terra, no sotérrano, no que hoxe se chama o Xardín de San Carlos, que ten ali o sarcófago de Moore, que é visitado, etc. Ben, entón, en Inglaterra escríbese un poema por este irlandés, é dicir, en Reino Unido escríbese un poema que se titula On the Burial of Sir John Moore After Corunna. Right? Este poema chama moito a atención, publícase no ano 17, 1817, en unha revista, publícase noutra revista, etc. Comemórase neste poema, incluso Rosalía de Castro contesta, chamalle tanto a atención este poema, e escribe un poema titulado Na tumba do General Sir John Moore, é dicir, escribe sobre isto. Ben, polo tanto, nós temos que os viaxeiros que chegan a Australia levan o nome da Batalla de Coruña e levan este nome, e póñenllo a un sitio en Australia. Que pasa? Que anque na metrópolis isto se asociaba ao lugar de liberación en España, por exemplo, ao lugar de liberación do xugo napoleónico que se vía incluso en Europa. Claro, na novela de Sally Morgan ten significados diferentes, varios, dependendo de si o pronunciaban os propietarios da granxa ou o pronunciaban os aborixes, porque para cada un deles ten. Claro, no caso das mulleres, claro, os aborixes eran de alguna maneira esclavos na granxa. Un das personaxes di: In those days we was owned like a cow or a horse. Naqueles tempos nós éramos propiedades, como unha vaca ou un cabalo. Por tanto, non estábamos considerados como persoas. Varias destes personaxes, é dicir, porque o problema é como a filla, en última instancia, vou a resumir todo o que poida, como a filla pregunta por que ela ten ese nome, Corunna, por que ela ten ese apelido, porque os aborixes non tiñan os seus nomes, senón que tiñan os nomes das granxas nas que traballaban. Entón, resulta que, como traballou nesa granxa, ela está pedindo unha beca e está tratando de demostrar que é aborixe, que, por tanto, ten dereito a esa beca. Entón, claro, empeza a preguntarlle a mai a ver hasta que punto é aborixe. Entón, a mai ten que contar a historia da familia que a mai non quería contar ou que nunca contara. Entón, sábese precisamente que hai, é dicir, o dono do rancho ten unha filla con unha das mulleres aborixes e despois volve a ter descendencia coa filla da filla. É dicir, por tanto, había relacións incestuosas incluso, pero desta maneira se incrementaba a man de obra na finca. Entón, por eso é moi importante saber hasta que punto os ecos de Corunna e Corunna Downs son completamente diferentes para os que están pensando na batalla, para os que están pensando no poema, para os que están pensando no rancho, sendo eles os propietarios, e para os que pensan no rancho, sendo eles os aborixes que proveñen dese rancho. Ben, polo tanto, eses nomes Coruña poden provir en moitos dos casos da batalla, pero nesta ocasión convértese en materia literaria. Bueno, non temos isto, pero podemos seguir igual. Entón, vou a concluir dicindo que nos anos 50, 60 e 70 chegan moitos barcos con españois a Australia. Os barcos proveñen de Inglaterra, de Francia, de España, tamén hai casos do Brasil, é dicir, que hai moita emigración galega, especialmente española, pero moita galega ao Brasil. E despois tamén, en relación coa acción católica, pois hai moitas mulleres que chegan, españolas, que chegan a Australia para poder acompañar os homes que ali estaban. Entón, hai dous autores que tratan sobre estes temas que están publicando en Australia ahora. Eu vou mencionar só a Félix Calviño, que é un galego que está publicando en Australia, e do que David Malouf dixo palabras moi eloxiosas, fíxose tamén unha película basada nun dos seus contos,
o libro primeiro de contos titúlase A Hat Full of Cherries, Short Stories. Unha deses contos fíxose un corto e recibiu premios no Festival de Cortos de South Australia e, por tanto, agora acaba de publicar outra novela que se titula Alfonso, que sigue tratando sobre temática australiana e galega, coa perspectiva, creo eu, do realismo máxico, e que está tendo moito éxito en Australia. Estará en Galicia, creo que o mes que ven, e teremos ocasión de que dé unha conferencia o propio Félix Calviño na Universidade da Coruña. Entón, dando as gracias a todos vostedes, conclúo simplemente con estes apuntes sobre a presenza galega en Australia. Nada máis. Gracias. A participar neste simposio. A miña intervención vai tratar de presentar os traballos realizados na Universidade da Coruña en torno ao estudio da cultura e da literatura australianas que nos levaron no ano 2007 a organizar un encontro sobre Australia e Galicia que se publicou como volume monográfico, como se dixo, non, da revista Antípodas. Entón, probablemente, tratáronse algúns temas que hoxe nos traen de novo a Santiago para avanzar nesta reflexión. Entón, eu o que presentarei aquí serán traballos realizados polos meus colegas María Jesús Cabarcos, polo profesor José Miguel Alonso Giraldez e por min mesma. Ben, eu quería empezar polo que se considera ao principio. Xa se sabe que houbo navegantes, que houbo mariñeiros galegos que iban con Magallanes, con Elcano, na era dos descubrimentos, etc. Por exemplo, no ano 1526 e 27 saiu do Porto da Coruña a carabela San Lesmes, e hai tamén con destino a aquelas terras, con destino ás Molucas, o que se chamaba antes as Molucas, e existe a correspondencia que se produce entre o mosteiro do Escorial, onde estaba o rei Felipe II, e a Rúa do Comercio en Lisboa, onde hai un personaxe denominado Cristóbal de Moura que foi o artífice da unión destes dous reinos neste momento. Entón, neste texto, podese ver, fala destes navegantes, claro está, e tamén se pode ver, sobre todo, das identidades transnacionais, que neste momento eran bastante importante, que as persoas non eran únicamente dun sitio, é dicir, igual que Felipe II non era rei de España, era rei de Milán, rei de Aragón, rei de diferentes sitios, non? Ben, entón, bueno, temos toda esta brevísima viaxe pola historia de hai casi 500 anos, que temos relación con esa terra nullius ou terra incógnita que se mencionou aquí. E, precisamente, eu creo que este descubrimento de Australia, ou este chegar a estas terras por parte de europeos anteriores a Cook é bastante descoñecida. De feito, un historiador, McIntyre, no seu libro The Secret Discovery of Australia, fala precisamente de eso, de que iras a Oceanía, as mulleres acompañaban a moitos dos membros da tripulación, especialmente os capitáns, etc. Entre eles destacan Isabel Barreto, que é unha muller pontevedresa, de Pontevedra, a esposa do navegante Álvaro Mendaña de Neira. En diferentes expedicións, estiveron os dous indo para lá. Álvaro Mendaña, como se sabe, foi descubridor das Illas Solomon, das Illas Marquesas, etc. Ben, entón, ela foi a primeira muller que estivo ao mando de un buque porque produce o pasamento do seu home, falece o seu home, chegou a Manila con Quirós, e eu do que vou tratar non é dos descubrimentos en sí, senón
dos ecos destas persoas na literatura, en diferentes libros, en diferentes textos. Por exemplo, acaba de sair este ano, moi recentemente, un libro que se titula Jaque al Peón, de Francisco Núñez Roldán, que é premio de novela Ciudad de Badajoz, que é un libro que trata tangencialmente sobre esta cuestión porque tratan da unión entre España e Portugal. Entón, neste libro trátase da informacións de que hai comercio desde o Porto da Coruña coas Illas Molucas e, de feito, incluso hai unha casa de contratación de especiería que se denominaba daquela na Coruña a Casa do Maluco no ano 1522 e hai traballos do profesor Migués da Universidade de Santiago de Compostela sobre estas cuestións. Pero non é hasta un pouco máis adiante, no ano 1606, no que chegaron diferentes navegantes, por exemplo, Pedro Fernández de Quirós, Luis Báez de Torres, que, como saben, poden aparecer con diferentes grafías e que foron determinantes nos descubrimentos das terras que hoxe conocemos como Australia. Quirós, del dice que é portugués, non é claro se é portugués de nacimento ou de apelido, pero evidentemente, como sabemos, estaba ao servicio do rei Felipe II, que era rei de Castela, rei de Aragón, de Milán, etc., pero tamén rei de Portugal entre 1580, foi rei de Portugal en 1598, e despois, evidentemente, seguiu o servizo da coroa española co sucesor Felipe III. Tamén houbo nos séculos, claro, XVI e XVII, viaxeiros. María Jesús Lorenzo Modia es catedrática de Filología Inglesa en la Universidad de La Coruña y es decana de la Facultad de Filología. Sus intereses como investigadora se centran en la literatura y la lengua inglesa de las épocas modernas y contemporáneas. Ha trabajado en distintas ediciones de trabajo, como Mary Wollstonecraft, Indicación de Derechos da Mujer, y literatura femenina inglesa del siglo XVIII. Cabe mencionar sus intereses de investigadora orientada en los vínculos de Galicia con el mundo de habla inglesa, en particular con Australia. En esta línea ha coeditado un volumen monográfico bilingüe, galego-inglés, de la revista Antípodas en Sydney, junto con el profesor Roy Bolland, titulado Australia and Galicia, Defeating the Tyranny of Distance. Moitas gracias. Eu tamén teño que expresar, evidentemente, a miña gratitude ao Consello da Cultura Galega, ao seu presidente, e aos profesores Maiz e Francisco Díaz Fierros por terme invitado.